Herba Moura é un libro publicado por Teresa Moure no 2005 e gañador do Premio Xerais dese mesmo ano. Está traducido ao castelán e ao catalán. Neste libro contas a historia de tres mulleres co filósofo racionalista René Descartes como fío conductor. O libro está dividido en 4 bloques. No primeiro bloque trátase a figura da raíña Cristina de Suecia, que abdicou ao trono. As razóns que dá no libro é que non quería ter fillos. A súa relación co filósofo establecese cando ela lea as súas obras e invítao á corte a darlle clases. Comezan tendo unha forte conexión intelectual e ela remata por namorarse. O seu personaxe na novela ten un carácter forte, decidido e teimudo. Ten unha sexualidade moi desbordante e non especialmente normativa. Finalmente, cando o filósofo morre, é cando ela toma a decisión de abdicar e, na búsqueda de cumprir os últimos desexos do filósofo, vai na búsqueda de Ellen Jans, que é a protagonista do segundo bloque do libro. Neste segundo bloque trátase o personaxe de Ellen Jans, que é o que máis evolución sofre, pois este bloque é o que máis período de tempo abrangue. Primeiro, matízase lixeiramente a súa infancia, a súa familia, sobre todo facendo fincapé no seu pai, que é o que a introduce na búsqueda de coñecemento no ámbito da herboloxía, e principalmente afóndase na súa relación amorosa co filósofo racionalista René Descartes. Un tema moi central, porque se retomará con posterioridade, é que nas súas charlas co filósofo sobre diversos temas de coñecemento abstracto, pois comeza o seu proxecto na procura na búsqueda dunha lingua universal. A súa relación amorosa é moi dispar, pois ela está bastante máis namorada do que el está. Teñen unha filla, froito da súa relación, Francine. Finalmente, cando Francine morre, ela abandona o seu traballo como serventa na casa na que está co filósofo e marcha para Ámsterdam, onde comeza o seu herbolario e traballa como menciñeira. É moi curioso a maneira na que se narra a relación de Descartes con Hélène, porque é unha historia dentro dunha historia, xa que ela está a contar a unha rapaza que estaba atendendo mentres estaba dando a luz para distraela das dores do parto. Neste terceiro bloque narrase principalmente a relación entre Ellen Jans e Cristina de Suecia, sobre todo a partir da metade, mediante o correo postal que ambas mantiñan. Hai tres ideas bastante fundamentais que hai que resaltar neste bloque, que son que Ellen Jans adoptou unha nena chamada Agnes para transmitirlle os seus coñecementos, a tentativa de Cristina de Suecia a que a súa amiga continúe co proxecto de lingua universal que moitos homes están desenvolvendo inspirados polas ideas de Descartes, que verdadeiramente pois son de Ellen, e finalmente a acusación a Ellen de bruxería que a leva á morte. Neste último bloque, a protagonista é Inés Andrade, unha rapaza nada no día no que Neil Armstrong chegou á Lúa froito dunha violación. É por isto que a súa nai e as súas tías deciden poñerlle como segundo nome un apelido, Andrade. Criada prácticamente nun matriarcado, nunha familia chea de mulleres, Inés comeza a estudar filosofía e no momento no que atopamos na historia está traballando na súa tese de doutoramento sobre o filósofo René Descartes. Mais esta non é a única conexión que presenta co filósofo, pois resulta ser descendente de Agnes e no seu fallado hai unha chea de papéis pertencentes a Ellen Jans, entre eles o correo que mantiña con Cristina de Suecia e os traballos que fixo, as investigacións que fixo sobre a lingua universal. É por isto que Inés decide cambiar o enfoque da súa tese e pasar a traballalo dende a perspectiva de como influiu Hélène en Descartes. Malia de ser un enfoque especialmente orixinal no que se fai o que se pretende facer en todo o libro, que é darlle protagonismo ás mulleres que na historia foron silenciadas,
parece que a sociedade non estaba de todo preparada porque nunca chega a conseguir o seu doutorado. Neste libro a forma cobra especial importancia, pois en termos xerais, entre cada capítulo narrado hai outro tipo de formato, xa sexan fragmentos do libro de botánica de Ellen, apuntamentos de clase de Inés, cartas de Descartes, cartas entre Inés e o seu titor, cartas entre Helen e Cristina, poemas de Inés e un sinfín máis de fragmentos que aportan veracidade á historia, algo esencialmente bo cando é un libro que ten tanto de históricamente certo con a maioría de personaxes que existiron na nosa historia. Mais tamén dificulta a lectura e fai que sexa máis pesada e lenta en moitas ocasións. Os dous últimos bloques foron sen dúbida os meus favoritos, sobre todo de Inés, porque aporta intencionalidade ao libro, é a conclusión perfecta que dota todo o conxunto de sentido, do sentido de querer pôr en valor as aportacións que fixeron as mulleres, que en moitos casos foron obviadas porque estaban feitas por mulleres, e moitas destas pois contribuíron no pensamento da nosa sociedade, aínda que tivera que ser a través dos homes que tiñan ao lado. Este é un libro especialmente recomendable se che interesa a filosofía cartesiana, pois hai amplias referencias ao pensamento deste autor e, en parte, a lectura pode dificultarse se non sabes nada das súas ideas. En xeral é un libro moi recomendable para ler con calma, pero que podes acabar desfrutando. Ata cando me bica, noto que é un náufrago, que por moito que nade non dá chegada onde quere ir. Porén, a que agochalo? Teño a pel quente das caricias, a mirada húmida, a boca presta aos bicos. Como pode ser tan complicada esta emoción? Que choro por non poder facer sentir así. E son feliz, aínda vendo que el, a que máis quero, non ten iso que a min me reborda. A bufé que era anda raro. Hoxe búscame para apertarme furtivamente pola casa, e mañá evítame e sai en animada charla con calquera de tantos como frecuentan. Aínda que me avergoñe, non podo evitalo, gozo do amor. Seica, el non pode tampouco evitalo, padece o amor. Eu son un muiño de vento e esta forza salvaxe faime mover as aspas. El semella o gran que rompe a súa semente dentro de min. Tanto me ten. Sobranme forzas para sostelo. O mellor, serei o dique que conteña a ondada, non deixarei que o mar aberto engula.